Villaverde destacou no Parlamento o plan de 23 millóns de euros e a aposta da Xunta pola cogobernanza para recuperar o marisqueo, a actividade afectada en numerosas rías galegas polos temporais de inicio de ano e a mortaldade provocada pola caída da salinidade. O Parlamento de Galicia foi o lugar escollido para defender a xestión realizada ante o problema de mortaldade que sufriu o marisqueo nas rías galegas logo dos temporais de inicio de ano. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, compareceu onte a petición propia para dar conta das medidas impulsadas pola Xunta para reverter os efectos negativos das chuvias que provocaron o colapso dos bancos marisqueiros. Episodios de precipitacións extremas, precipitacións persistentes que acabaron por golpear de cheo parte das nosas rías. Dende o 6 de xaneiro ata o 20 de febreiro, Galicia soportou a chegada dun tren de ata 8 borrascas atlánticas de extraordinaria intensidade que se sucederon case sen intervalos de recuperación. O resultado pluviométrico foi catastrófico e así o reflicten os rexistros que son públicos e que son transparentes. Por poñerlles un exemplo, nas zonas atlánticas adxacentes ás rías baixas acumuláronse precipitacións superiores aos 1000 litros por metro cadrado. O que redundou no descenso da salinidade pola chegada da auga doce e a morte de gran parte do marisco. Villaverde sinalou que a Consellería fixo dende o inicio un seguimento activo e pasadas as chuvias fixéronse as primeiras inspeccións sobre o terreo. Impulsouse un operativo científico, realizáronse mostraxes para coñecer o estado dos bancos en coordinación coas confrarías. Unha vez que podemos documentar de xeito inequívoco a gravidade da situación, a Xunta de Galicia volveu a demostrar o seu compromiso co sector e o 23 de marzo o Consello da Xunta aprobou un plan de choque cunha partida extraordinaria de 23 millóns de euros para a recuperación e a rexeneración dos bancos marisqueiros. E fíxose tan solo 3 semanas despois do fin das borrascas, en base a criterios científicos sólidos e botando man de instrumentos xurídicos de colaboración moi potentes. A peza principal deste plan son os convenios de colaboración bilaterais entre a Consellería do Mar e cada unha das cofradías ou entidades titulares do plan de xestión afectado polos efectos dos fenómenos climatolóxicos adversos de principios deste ano. Segundo os datos da mortaldade resultantes das mostraxes realizadas, foron en 25 confrarías onde se detectou unha mortaldade moderada ou severa. E son estes pósitos afectados polos efectos dos temporais os que poden acollerse aos convenios. Non había tempo de perder e cando chegaron esas peticións específicas, ese texto tipo xa estaba aprobado. Tamén constan dun texto individual específico para cada confraría, que se axusta ao detalle das medidas de adaptación que nos solicitaron cada unha delas. Son as accións que van a realizar nos seus bancos e que inclúen o importe que se estima necesario para levalas a cabo, así como as condicións de participación das persoas mariscadoras neses traballos. Estes convenios están confinanciados nun 70% polo Fondo Europeo Marítimo de Pesca e de Acuicultura, polo FEMPA, e formalizan nun documento legal o compromiso mutuo, o compromiso entre a Xunta de Galicia e o sector para traballar xuntos pola recuperación dos bancos. A conselleira tamén afeou ao Executivo Central que leve destinados 0 euros a Galicia polos danos dos temporais, a pesar de que o Consello de Ministros do día 10 de febreiro xa declarara a Comunidade Galega como zona gravemente afectada por unha emerxencia de protección civil.